Neste exato instante, há água atravesando os tecidos do seu corpo, circulando no seu sangue, lubrificando as suas articulações, sustentando reações químicas sem as quais você não poderia ouvir esta frase até o fim. Em média, um corpo humano adulto é composto por algo próximo de 60% de água, e a superfície do planeta onde você vive é coberta em grande parte por oceanos que guardam mais de 1 bilhão de quilômetros cúbicos desse líquido. Agora vem a pergunta que parece simples, mas abre um abismo científico. Se a Terra nasceu numa região do Sistema Solar jovem quente demais para preservar gelo, de onde veio toda essa água? Como um mundo forjado perto do fogo acabou se tornando um mundo azul? E mais inquietante ainda, será que a água que você carrega hoje dentro de si veio de rochas primitivas, de cometas errantes ou do próprio material que cercou o Sol antes de os planetas existirem? Se voltarmos ao início, a imagem clássica da formação da Terra não combina com rios, nuvens ou oceanos. Há cerca de 4 bilhões e meio de anos, o Sistema Solar era um disco de gás e poeira ao redor de uma estrela recém-formada. Um ambiente violento, turbulento, atravessado por colisões incesantes. Na região onde a Terra começou a crescer, a temperatura era tão elevada que substâncias voláteis, como água em forma de xelo, não deveriam sobreviver com facilidade. Em termos simples, a futura Terra parecia ter nascido na parte errada do bairro cósmico para terminar coberta de água. É justamente por isso que esse problema é chamado por muitos pesquisadores de paradoxo da água terrestre. A teoria da formação planetária explica muito bem como grãos de poeira se juntaram, como planetesimais surgiram e como mundos rochosos se consolidaram perto do Sol. Mas, quando olhamos para a abundância de água na Terra, surge uma fricção entre o modelo térmico da infância do planeta e a realidade xeolóxica que coñecemos hoxe. Esa fricção não é um detalhe periférico. Ela toca a orixen dos oceanos, o surximento das condições de habitabilidade e, en última análise, a historia da vida. Imagine o movimento de afastamento da cámara. Primeiro a súa pele, depois o copo sobre a mesa, a umidade do ar, as nubens que atravesan continentes, o brillo dos mares visto do espaço. Agora continúe recuando até a órbita da Terra, e então até o disco protoplanetario que existía antes de cualquier océano, antes de cualquier nuvem, antes mesmo de existir uma superficie sólida estável. O que vemos nesa escala maior é uma pergunta quase brutal. Como a água conseguiu atravesar uma fase tão hostil e ainda permanecer aqui em quantidade suficiente para moldar o planeta? Durante muito tempo, a resposta mais intuitiva pareceu vir de fora. Se a Terra se formou seca, talvez tenha sido mollada depois. Nesse cenário, os oceanos seriam uma herança tardia, trazida por corpos pequenos vindos de regiões mais frias do Sistema Solar, onde o gelo podia sobreviver. A hipótese é elegante, porque respeita o problema térmico inicial. Primeiro, forma-se um planeta rochoso relativamente seco. Só mais tarde, uma chuva cósmica de objetos ricos em água entrega o ingrediente que faltava. Essa ideia ganhou força porque o Sistema Solar jovem era um lugar de migrações e encontros violentos. Asteroides e cometas não ocupavam órbitas imutáveis e silenciosas. Muitos foram desviados, dispersos, arremessados para dentro e para fora por interações gravitacionais com os planetas gigantes, especialmente Júpiter e Saturno. Se parte desses corpos atravessou repetidamente a vizinhança da Terra primitiva, então a água poderia ter chegado em sucessivas entregas, gota por gota em escala astronômica, impacto após impacto. Mas aqui é preciso frear o impulso de aceitar a primeira história boa demais. Eu entendo perfeitamente o ceticismo que surge nesse ponto, porque durante décadas a orixen da água da Terra foi cercada por simplificações excesivas e a imaxen de cometas derramando océanos sobre o planeta virou quase un mito popular. Só que a ciencia seria non se satisfaz con narrativas bonitas. Ela exixe asinaturas químicas, medidas isotópicas, comparações entre materiais antigos e observações capaces de distinguir uma hipótese conveniente de uma hipótese verdadeira. É nese terreno que entra un dos instrumentos máis poderosos desta investigación, a relación entre deuterio e hidrogenio. O hidrogenio común posúe un próton no núcleo, o deuterio uma forma máis pesada do hidrogenio, porque além do próton posúe tamén un neutrón. Cuando cientistas meden a proporción entre eses dois tipos de hidrogenio na agua de diferentes corpos do Sistema Solar,
Eles obtén algo parecido con unha impresión digital de orixen. Esa impresión digital non funciona como unha etiqueta perfeita e simples, mas ela é extraordinariamente útil. A agua dos océanos da Terra posúe unha determinada razón entre deuterio e hidroxenio. Se un cometa ou un asteroide apresenta unha razón moito diferente, iso enfraquece a idea de que ele teña sido a principal fonte da agua terrestre. Se a razón é parecida, a hipótese gaña forza, embora aínda precise enfrentar outras evidencias. Foi exactamente iso que transformou unha pergunta antiga nunha investigación moderna. No século XX, o debate sobre a agua terrestre podía parecer amplamente especulativo. Xa no fin do século e no inicio do século XXI, misións espaciais, análises de meteoritos e modelos sofisticados de formación planetaria comezaron a mudar o xogo. O problema deixou de ser apenas narrativo. Pasou a ser un confronto entre hipóteses mensuráveis. Os cometas foran por moito tempo os candidatos máis románticos. Vindos de rexións frías e distantes, ricos en xelo, parecían mensaxeiros naturais da agua. Algúns deles, de fato, posúen agua. Algúns atravesan o sistema solar interno. Algúns coliviran con planetas no pasado. A primeira vista, tudo encaixa. Só que, cando os cientistas comezaron a medir con máis precisión a relación entre deuterio e hidroxenio en varios cometas, o cuadro se tornou menos confortável. En moitos casos, a agua cometaria mostrou unha asinatura isotópica máis pesada do que a agua dos océanos terrestres. En outras palabras, había deuterio de máis en comparación con o que vemos na Terra actual. Iso non significa que cometas nunca teñan contribuído. Significa que se contribuíran, tal vez non teñan sido os principais responsáveis, ou entón só algúns tipos específicos de cometas participaron desa entrega. A solución simples comezou a se desfacer. Un dos estudos máis influentes nese debate veio de observacións realizadas con instrumentos espaciais e terrestres ao longo das últimas décadas. Misións europeas e norteamericanas mediron a composición de diferentes cometas e encontraron resultados variados, o que impediu cualquier conclusão apresada. En algúns objetos, a razón de deuterio parecía próxima á terrestre. En outros, era moito máis alta. O que parecía unha clase uniforme revelou unha diversidade surpreendente. Essa diversidade foi importante por dois motivos. Primeiro, mostrou que a população de cometas não pode ser tratada como uma única fonte homogénea. Segundo, obrigou os pesquisadores a olhar com mais atenção para outro suspeito: os asteroides, especialmente os corpos primitivos ricos em carbono, que se formaram além da chamada linha de neve. Esta linha, num disco protoplanetário, marca a distancia a partir da qual a temperatura cai o suficiente para que compostos voláteis como a agua posan conxelar. A expresión liña de neve pode soar poética, mas describe unha fronteira física decisiva. Dentro dela, perto do Sol, o calor tende a impedir a persistencia do xelo. Alén dela, o xelo se torna máis estável e pasa a participar da construción dos corpos sólidos. Se a Terra nasceu do lado de dentro e a agua estaba máis segura do lado de fora, entón algunha forma de transporte precisou conectar esas rexións. Todo o misterio se resume a esa travesía. Os asteroides carbonáceos comezaron a parecer promisores porque certos meteoritos encontrados na Terra, considerados fragmentos deses corpos antigos, contén minerais hidratados e asinaturas isotópicas en algúns casos máis próximas da agua terrestre do que as observadas en moitos cometas. Iso foi un golpe importante contra a versión máis simplificado da hipótese cometaria. Tal vez os océanos non teñan descido de visitantes brillantes con longas caudas. Tal vez teñan vindo, en grande parte, de rochas escuras e menos cinematográficas. É unha virada fascinante, porque troca un protagonista espectacular por outro moito máis discreto. En vez de imaginar o planeta sendo bañado por blocos de hielo vindos das marxes heladas do sistema solar, pasamos a considerar unha entrega feita por materiais rochosos alterados químicamente, carregando agua presa en minerais. Esa agua non pisaría na Terra xa como océano. Ela sería liberada ao longo de impactos, aquecimento interno, vulcanismo e diferenciación do planeta. Menos dramático no imaginario, mas tal vez máis plausível no laboratorio. Aínda asín, a hipótese asteroidal tamén non encerra a questão, porque non basta dicer que asteroides ricos en agua existían. É preciso explicar cuántos chegaran, en que época chegaran, con que composición chegaran e se a soma desas entregas
é suficiente para explicar a masa total de agua presente, non apenas nos océanos, mas tamén no manto terrestre. E aquí a historia comeza a ficar aínda máis interesante, porque tal vez estexamos facendo a pregunta certa de forma incompleta. Tal vez a agua da Terra non teña vindo de unha única fonte. Tal vez o planeta teña recibido contribuições múltiplas, en momentos diferentes, por mecanismos diferentes. Unha parte podería ter sido incorporada cedo, durante o propio crecimento da Terra, misturada ao material orixinal do disco. Outra parte podería ter sido entregue por asteroides hidratados durante as fases finais de acreción. E unha frasão menor podería ter sido trasida por certos cometas específicos. Cuando a natureza resolve un problema complexo, ela raramente escolla a versión máis simples da nosa imaginación. Para entender iso, precisamos ollar menos para a superficie do planeta moderno e máis para a súa anatomía profunda. A agua visível nos océanos é apenas unha parte da historia. Minerais do manto poden armacenar enormes cuantidades de hidroxenio en súa estrutura cristalina. Certos estudos suxeren que o interior da Terra tal vez guarde reservas equivalentes a múltiplos océanos, embora distribuídas de un modo completamente diferente, presas en minerais sob altas presóns e temperaturas. Iso muda radicalmente o tamaño do enigma. Se há agua no interior profundo, entón a orixen da agua terrestre non é apenas a orixen dos mares, é tamén a orixen de un componente incorporado ao propio funcionamento do planeta. A agua afeta a fusão de rosas, a viscosidade do manto, o vulcanismo, a tectónica e até a forma como o calor interno é transportado. Non estamos falando de un detalle decorativo na superficie de un globo rososo. Estamos falando de un axente xeolóxico central. En ese ponto que o zoom continúa, e a Terra deixa de parecer apenas un mundo entre outros, porque o problema da agua non é un apéndice da ciencia planetaria. El está ligado á propia distinción entre planetas áridos e planetas potencialmente habitáveis. Venus e Terra teñen tamaños semellantes en moitos aspectos. Marte tamén preserva pistas de un pasado acuoso, embora moito diferente. Entón a pregunta sobre de onde veio a agua terrestre ecoa unha pregunta maior. Por que certos mundos conservan agua de forma duradoura e outros a perden, a esconden ou xamais a acumulan en abundancia? Mas antes de saltar para comparacións grandiosas, é preciso consolidar o corazón do problema. A Terra primitiva pasou por impactos gigantescos, inclusive o evento asociado á formación da Lúa, posiblemente ocorrido cando un corpo do tamaño aproximado de Marte, frecuentemente chamado de Teia, colidiu con o planeta xoven. Un choque desa escala tería aquecido brutalmente o sistema. Se ya había agua antes, cuánto dela sobreviveu? Cuánto foi expulsa? Cuánto retornou depois? A cronoloxía importa tanto quanto a composición. Ese detalle cronolóxico é decisivo porque muda a lógica das hipóteses. Se a maior parte da agua foi incorporada antes dos grandes impactos, entón debemos explicar súa resistencia ou seu reaparecimento por procesos internos. Se veio depois, precisamos entender a fase tardía de bombardello e a eficiencia da entrega por impactadores externos. E se a resposta estiver repartida entre antes, durante e depois, entón a ciencia precisa costurar geoloxía, dinámica orbital, geoquímica isotópica e modelos de acreción nun único cuadro coherente. Foi esa necesidade de coherencia que levou pesquisadores de instituciones como a Universidade de Chicago, a Universidade de Oxford, o Instituto de Tecnoloxía de Tokio, o Centro Nacional de Pesquisa Científica da Franza e varios laboratorios da Administración Nacional da Aeronáutica e do Espazo a abordaren o tema con métodos converxentes. Meteoritos primitivos pasaron a ser analizados en detalle. Simulacións computacionais do sistema solar inicial se tornaron máis refinadas. Amostras de agua cometaria e dados espectroscópicos foron comparados con os océanos e con minerais terrestres profundos. Aos poucos, a pregunta infantil de onde veio a agua se transformou nun dos testes máis severos para cualquier modelo de formación planetaria. A hipótese dos asteroides gañou especial forza con o estudo dos condritos carbonáceos, meteoritos antigos, preservados como cápsulas do tempo químicas. Muitos deles contén compostos hidratados e materiais orgánicos complexos. Algúns apresentan asinaturas isotópicas máis compatíveis con a agua da Terra do que varios cometas famosos. Iso suxeriu que pequenos corpos roxosos das rexións externas do cinturón de asteroides poderían ter sido fornecedores importantes de agua e tal vez tamén de outros ingredientes químicos relevantes. No entanto, mesmo esa pista precisa ser tratada con cuidado.
Meteoritos encontrados hoxe na Terra pasaron por procesos de alteración, contaminación e seleción natural de sobrevivencia atmosférica. Alén diso, os corpos parentais de moitos meteoritos xa non existen intactos ou non poden ser identificados con certeza absoluta. Comparar fragmentos remanescentes con un planeta inteiro exixe rigor e modestia. A ciencia avanza xustamente porque sabe o cuánto aínda pode estar sendo enganada pelas propias amostras. E entón, surxe a terceira hipótese, talvez a máis elegante e ao mesmo tempo a máis perturbadora. E se unha parte importante da agua non precisou viaxar grandes distancias en impactos tardíos. E se ela xa estaba de alguma forma presente no material do disco protoplanetario a partir do cual a Terra se formou. Nese escenario, a agua terrestre non sería apenas un presente recibido depois. Sería tamén unha heranza primordial, incorporada desde o comezo por grauns de poeira, minerais ou gas contendo hidroxenio que acabaron entrando na composición do planeta. Esa hipótese parece desafiar a propia noción de zona seca, mas non a destroi completamente. A rexión interna do disco protoplanetario era de facto quente demais para grandes cuantidades de xelo estável en moitas fases. Porén, o disco non era un forno uniforme e estático. Había gradientes térmicos, migración de partículas, mistura radial de materiais e reações químicas que podían prender hidroxenio en minerais ou permitir a incorporación de agua de maneiras menos obvias do que simplesmente carregar blocos de xelo intactos até a Terra. De repente, a fronteira entre seco e húmido deixa de ser absoluta. Algúns modelos suxeren que poeira e seixos, ricos en voláteis, poderían ter migrado a través do disco antes de perder completamente seus componentes máis leves. Outros propoen que a agua se formou químicamente en ambientes anteriores ao Sol e foi preservada en parte nos materiais que deran orixen aos planetas. Há aínda a idea de que o hidroxenio do gas nebular interaxiu con magma superficial da Terra primitiva, producindo agua que depois foi incorporada ao interior e liberada gradualmente. Cada unha desas variantes tenta resolver o mesmo impasse por un camiño diferente. Perceba como a pergunta inicial se tornou máis exixente. Ya non basta preguntar que entrouse a agua. Agora precisamos preguntar que tipo de agua, en que estado, en que momento, presa a que materiais, con que asinatura isotópica e sob quais condições dinámicas. Ese refinamento non complica a questão por capricho. Ele é o sinal de que a ciencia amadureceu o suficiente para trocar respostas sedutoras por mecanismos reais. Há un detalle especialmente revelador nese debate. A agua non é apenas agua. En ciencia planetaria, ela carrega memoria. A razón entre deuterio e hidroxenio, a presenza de certos gases nobres asociados, a distribuición entre superficie e interior, tudo iso funciona como unha especie de arquivo físico do nacimento planetario. Un océano, visto asín, é menos un cenario e máis un documento antigo. E como todo documento antigo, ele chega até nós incompleto, alterado, reescrito pelo tempo. A Terra reciclou súa crosta, mergullou placas tectónicas no manto, liberou gases por vulcanismo, sofreu impactos, diferenciou seu interior e mudou súa atmosfera repetidas veces. Ler a orixen da agua nun planeta tan activo é moito máis difícil do que ler a mesma historia nun corpo xeolóxicamente morto. En certo sentido, a propia vitalidade da Terra apagou parte das pistas de seu comezo. Aínda asín, algunhas pistas resistirán. Minerais moito antigos, inclusóns en circóns, composicións isotópicas preservadas en rochas profundas e a comparación con materiais primitivos do sistema solar forman unha rede de indicios. Neñún deles resolve o caso sociño, mas xuntos comezan a deseñar os contornos de unha resposta menos inxenua. A Terra talvez non teña sido seca no sentido absoluto que antes imaxinábamos, nen mollada desde o inicio da forma como os océanos modernos useren. Ela pode ter nascido con acceso parcial á agua e recibido reforzos decisivos ao longo do camiño. Se iso estiver correto, entón a orixen da agua terrestre non é unha única cena dramática, mas unha secuencia de etapas. O planeta crece a partir de materiais variados. Parte deses materiais ya contén hidroxenio ou compostos hidratados. Grandes impactos remodelan o sistema e expulsan unha fracción dos voláteis. Asteroides ricos en agua complementan o inventario. O interior da Terra retén parte dese conteúdo. E como o resfriamento e a degaseificación, a agua comeza a circular entre manto, atmosfera e superficie até que océanos permanentes posan existir.
Mas há un ponto en que tudo iso precisa ser submetido a unha proba máis dura. Cuando colocamos lado a lado as tres grandes hipóteses, asteroides, cometas e disco protoplanetario, cual delas resiste mellor ao conxunto total das evidencias? Cual explica non só a agua dos océanos, mas tamén a do manto? Cual se axusta mellor á relación entre deuterio e hidroxenio? Cual sobrevive ao problema térmico da Terra primitiva e ao impacto formador da Lúa? É exactamente aquí que a investigación fica máis precisa, máis técnica e moito máis sorprendente. O próximo escritor comeza de comparación directa entre as tres hipóteses, entrando nas evidencias isotópicas, nos meteoritos carbonáceos, nos dados de cometas e nos modelos do disco protoplanetario. Se quisermos testar esas hipóteses con honestidade, precisamos sair do conforto das imaxes bonitas e entrar no territorio das medições. Foi exactamente iso que comezou a acontecer cando telescopios máis sensíveis, espectrómetros máis precisos, análisis laboratoriais de meteoritos e misións espaciais capaces de tocar obxetos primitivos do sistema solar pasaron a producir dados que a bella narrativa non conseguía acomodar sen esforzo. O que antes parecía unha disputa entre historias plausíveis comezou a se transformar nunha triaxe brutal conducida por asignaturas isotópicas, minerais hidratados e modelos dinámicos cada vez máis exixentes. E esa mudanza foi decisiva, porque cando os dados ficaron mellores, a idea máis popular perdeu a aparencia de resposta inevitável. O primeiro grande ponto a favor da hipótese asteroidal é que ela non depende de un milagre tardío e isolado. Ela combina mellor con un sistema solar xoven, onde material de rexión externa do cinturón de asteroides podía ser desviado para dentro en cuanto a Terra aínda crecía, aínda se aquecía e aínda organizaba o propio interior. En vez de imaginar un planeta xa pronto recebendo agua como unha entrega posterior e quase accidental, esa hipótese suxere unha alimentación gradual, misturada á propia historia de formación. A agua nese escenario non cae sobre un palco terminado. Ela entra na pesa en cuanto o palco aínda está sendo construído. A forza desa hipótese ven principalmente dos condritos carbonáceos e dos minerais hidratados asociados a eles. Eses meteoritos son valiosos porque preservan trazos químicos de ambientes antigos, ricos en agua, incorporada en estruturas minerais, non necesariamente en forma de xelo puro e abundante. En algúns casos, a relación entre deuterio e hidroxenio deses materiais se aproxima máis da agua terrestre do que a observada en moitos cometas analizados. Iso non resolve tudo, mas desloca o centro de gravidade do debate para corpos rochosos primitivos que por moito tempo parecían menos sedutores para o imaginario popular. Há unha consecuencia importante aquí. Se a maior parte da agua vello de asteroides ricos en carbono, entón a fronteira entre material seco e material húmido dentro do sistema solar inicial precisa ser pensada como unha zona de tránsito, non como unha muralla ríxida. A liña de neve continúa sendo físicamente importante, mas os obxetos que se formaron alén dela non ficaron todos quietos no mesmo lugar para sempre. Interaccións gravitacionais, migracións planetarias e resonancias podían embarallar populacións inteiras de pequenos corpos. O que importa entón non é apenas onde a agua podía existir, mas que camiños existiron para trasela para dentro. É aquí que a hipótese asteroidal parece máis elegante do que a cometaria tradicional. Os asteroides carbonáceos non precisan ser tratados como visitantes exóticos e raros, que por algunha sorte extraordinaria resolveron o problema da habitabilidade terrestre. Eles facen parte de un cenario máis continuo de acreción e mistura radial. En outras palabras, o fornecimento de agua por eles se encaixa mellor na mecánica do crecimento planetario do que unha solución baseada mayoritariamente en corpos máis distantes e menos representativos do material que participou da montaxe do planeta. Cuanto máis a orixen da agua se integra a orixen da Terra, menos dependemos de un evento especial demais para ser confortável. Imagine agora unha escala común e doméstica. Pense nunha panela de barro sendo moldada con terra de diferentes pontos de un terreno. Un puñado é máis seco, outro tras humidade escondida, outro contén sais, outro tras materia orgánica. Depois de misturados, queimados, comprimidos e retraballados, vos esa non consegue ollar para o obxeto final e apontar de cual puñado veio cada trazo. Mas aínda consegue detectar no material endurecido certos vestixios do solo orixinal. A Terra pode ter sido algo parecido en escala cósmica, non un recipiente seco que máis tarde foi enxido,
mas unha masa en crecimento que xa incorporaba pequenas frasóns de agua escondida en seus ingredientes antes mesmo de os océanos existiren. E cando ampliamos esa imaxen da arxila na man para o tamaño do sistema solar, a pergunta muda de forma. Já non é apenas quen trouxe a água, mas en que mistura inicial ela já vinha dissolvida. Esse raciocínio fortalece uma versão amadurecida da hipótese do disco protoplanetário. Não a versão simplista que imagina gelo, intacto sobrevivendo confortavelmente junto ao Sol, mas a versão mais sutil, onde hidrogênio, minerais e grãos ricos em voláteis participam de trocas químicas e de migrações antes, durante e logo após a formação do planeta. Alguns modelos sugerem que parte da água pode ter origem em material herdado de antes do nascimento do Sol, preservado em grãos e compostos que atravessaram o colapso da nuvem que formou o disco. Outros indicam que o hidrogênio do gás nebular, em contato com oceanos de magma e óxidos presentes na Terra jovem, poderia gerar água de dentro para fora. Nesse caso, a água não seria apenas importada. Ela também poderia ser fabricada localmente a partir de ingredientes disponíveis muito cedo. Essa possibilidade é poderosa porque ajuda a explicar um problema que a hipótese puramente asteroidal nem sempre resolve sozinha. Os océanos são visíveis, mas o manto é volumoso demais para ser ignorado. Se grandes quantidades de hidrogênio e água ficaron retidas no interior profundo desde fases moito precoces, entón unha parte da asinatura hídrica da Terra pode remontar ao propio proceso de diferenciación do planeta e non só a entregas tardías na superficie. A água interna nese cuadro non é un subproduto secundario. Ela é un componente estrutural do planeta en formación. Tamén existe unha vantaxe isotópica potencial nesa liña de raciocinio. Certas medições en minerais profundos e algunhas simulações geoquímicas indican que a agua do manto e a agua superficial non contan necesariamente historias separadas. Há conexões entre reservatorios, há trocas prolongadas e há memoria parcial de unha orixen antiga. Se unha frazón relevante da agua foi incorporada cedo, iso axuda a entender por que o planeta non parece simplesmente recoberto por un verniz acuoso depositado depois. A agua se comporta máis como unha heranza misturada á máquina interna da Terra do que como un líquido posto sobre ela. Mas é precisamente aquí que surxe o contragolpe da dúbida, e ele é forte. Porque unha hipótese elegante aínda pode fallar se non suportar o peso de todas as evidencias. E o principal problema de cualquier solución que dependa demais do material primordial do disco é que a Terra non teve unha infancia xentil. Ela creceu en medio a xoques xigantescos, aquecimento intenso, fusán global de rochas e un evento colosal ligado á formación da Lúa. Nun ambiente asín, cuánta agua precoce conseguiría realmente sobreviver sen ser perdida para o espazo, disociada, expelida ou profundamente alterada? A resposta pode ser unha frazón significativa, mas dificilmente sen perdas severas. Ese é o ponto en que a hipótese do disco encontra súa maior resistencia. Se o planeta foi violentamente aquecido e parcialmente vaporizado en diferentes fases, tal vez confiar demais na preservación de agua primordial sexa apostar nunha memoria química máis resistente do que o cenario físico permite. A Terra xoven non era un cofre estável. Era un sistema convulsionado. Por iso, mesmo pesquisadores que admiten unha contribuición primordial importante costuman hesitar antes de atribuir a ela a maior parte do inventario hídrico total. A hipótese cometaria, por súa vez, sofre unha dificultade diferente e tal vez aínda máis incómoda. Ela é intuitiva demais. Corpos xelados vindos de rexións frías parecen candidatos naturais, mas a relación entre deuterio e hidroxenio en moitos cometas observados non encaixa ben na agua dos océanos terrestres. En varios casos, a asinatura isotópica é máis pesada do que a terrestre, suxerindo unha orixen que se participou, probablemente non dominou o proceso. Algúns cometas medidos exhiben proporcións máis próximas, é verdade, mas a populación como un todo é tan diversa que deixou de servir como explicación simple e unificada. Iso importa por unha razón metodolóxica crucial. Non estamos procurando obxetos que teñan agua. Estamos procurando obxetos cuya agua se pareza químicamente, dinámicamente e cronolóxicamente coa nosa. Un cometa pode carregar moito gelo e aínda asín ser un mau candidato á principal fonte da agua terrestre. Da mesma forma, un meteorito aparentemente menos impresionante pode ter exactamente a combinación certa de propiedades para representar mellor o material que abasteceu a Terra. En ciencia planetaria, a aparencia intuitiva quase nunca vence sociña.
há aínda un obstáculo cuantitativo para o cenario cometario dominante. Mesmo que certos tipos de cometas teñan contribuído, é preciso mostrar que o fluxo deles para o sistema solar interno foi suficientemente grande na época certa, con eficiencia suficiente de retención após o impacto, para xustificar non só os océanos superficiais, mas tamén o conteúdo hídrico do interior. Ese cálculo é duro, porque impactos moito enerxéticos tanto entregan cuanto removen. Un corpo xelado non deposita automáticamente toda a súa agua nun planeta aquecido. Parte vaporiza, parte escapa, parte reaxe, parte se perde. O transporte bruto non é o mesmo que a incorporación líquida. Por iso, cando a comparación é feita de forma severa, a hipótese dos cometas tende a encoller de protagonista para coadjuvante. Ela continúa plausível como contribuición parcial, tal vez gestional, tal vez episódica, tal vez importante en momentos específicos, mas diante do conxunto de dados disponíveis, ela parece cada vez menos capaz de sustentar sociña a orixen da agua terrestre. Se o papel tal vez teña sido real, porén complementar. E esa diferenza entre complementar e principal muda inteiramente o deseño da historia. O problema é que o cenario puramente asteroidal tamén encontra limites cando presionado ao máximo. Nen todos os condritos carbonáceos son iguais. Nen todas as asinaturas isotópicas coinciden perfeitamente con a da Terra. Nen todo meteorito encontrado hoxe representa fielmente a populación total de pequenos corpos que existiu no sistema solar inicial. Alén diso, há a dificultade de reconstruir cuánto material realmente alcanzou a Terra durante as fases críticas da acreción e cuánto desa agua permaneceu preservada após os grandes eventos térmicos. O encaixe é bon, mas non é impecável. É aquí que a investigación entra nunha zona máis madura e menos satisfactoria para quen desexa respostas únicas. En vez de unha hipótese esmagando as outras, o que comeza a emerxir é unha arquitectura en camadas. Os dados favorecen fortemente a idea de que asteroides hidratados, especialmente materiais semellantes aos condritos carbonáceos, tiveron participación central. Ao mesmo tempo, varios indicios suxeren que algunha parcela de agua ou de hidroxenio relevante pode ter sido incorporada moito cedo, directamente do ambiente do disco ou de material herdado dele. E os cometas, embora enfraquecidos como explicación principal, continúan ocupando un espazo residual posível, sobre todo en certos tipos específicos e en fases tardías. Ese tipo de resposta pode parecer menos emocionante do que escoller un único culpado, mas ele teñe unha vantaxe rara. Respeita o que os dados realmente parecen dicer. A natureza non teñe obrigación de obedecer a nosa preferencia por historias limpas. A Terra pode ter sido abastecida por unha combinación de procesos que operaron en tempos diferentes, en reservatorios diferentes e con eficiencias diferentes. O erro estaría en exixir que un sistema tan caótico producise unha solución simples demais. A síntese máis robusta, por tanto, é esta. A maior parte da agua da Terra probablemente non chegou como un pacote único, vindo de unha única clase de obxetos. Ela parece ter resultado de unha mistura entre a incorporación precoce de hidroxenio e compostos hidratados durante a formación planetaria e unha entrega significativa de materiais asteroidais ricos en agua ao longo da acreción. Esa mistura explica mellor por que a agua terrestre está ao mesmo tempo na superficie e no interior, por que súa asinatura isotópica é parecida con certos materiais primitivos e diferente de moitos cometas, e porque o planeta non se comporta como un mundo inicialmente árido que foi apenas mollado de fora para dentro. Esa síntese tamén ofrece unha leitura máis precisa do chamado paradoxo da zona seca. A rexión interna do sistema solar era quente demais para grandes depósitos estáveis de xelo, sin, mas iso non significa esterilidade total en relación á agua. Significa apenas que a agua alí non podía ser tratada da maneira máis intuitiva e simples. Ela podía estar escondida en minerais, en reações químicas, en migrações rápidas de partículas, en reservatorios temporarios e en material vindo de un pouco máis lonxe, porén aínda integrado á construción do planeta. A zona non era un deserto absoluto. Era un ambiente difícil, mas permeável. Cuando ollamos dese modo, o verdadeiro milagre deixa de ser a chegada de un océano pronto e pasa a ser a persistencia de un ciclo. A Terra non apenas conseguiu adquirir agua. Ela conseguiu mantela, redistribuíla entre interior, atmosfera e superficie e conservala por tempo suficiente para transformala en clima, erosión, tectónica, química prebiótica e, por fin, vida. Iso desloca a pergunta para un nivel máis exixente.
Não basta mais saber de onde a água veio. Precisamos entender por que ela permaneceu aqui enquanto outros mundos semelhantes seguiram destinos tão diferentes. Esse próximo passo é inevitável, porque a origem e a permanência da água não são o mesmo problema. Um planeta pode receber água e perdê-la. Pode retê-la no interior e quase não mostrá-la na superfície. Pode começar úmido e terminar estéril. Pode sofrer com a radiação estelar, com a ausência de tectônica eficiente, com atmosferas instáveis ou com histórias térmicas incapazes de proteger seus voláteis. Assim, a comparação entre Terra, Marte e Vênus deixa de ser um capítulo paralelo. Ela se torna um teste decisivo da própria explicação que estamos construindo. Se a Terra recebeu água por uma combinação de herança primordial e entrega asteroidal, então o que a tornou excepcional talvez não tenha sido apenas a origem do inventário hídrico, mas o equilíbrio entre massa planetária, atividade interna, campo magnético, atmosfera, distância ao Sol e reciclagem geológica. Em outras palavras, talvez a pergunta sobre a origem da água terrestre estivesse escondendo outra, ainda maior. Não apenas como a água chegou, mas como um planeta aprendeu a não perdê-la por completo. E isso nos obriga a olhar a água não como substância isolada, mas como parte de uma arquitetura planetária inteira. A água conversa com o manto, com o vulcanismo, com a atmosfera, com a gravidade, com a temperatura e com a evolução orbital. O que chamamos de oceano é só a superfície visível dessa conversa profunda. Para compreender por que a Terra se tornou azul, não basta rastrear os mensageiros da água. É preciso reconstruir o sistema capaz de receber essa água, transformá-la e preservá-la ao longo de bilhões de anos. E é justamente aqui que o ceticismo deixa de ser um obstáculo e passa a ser uma ferramenta de precisão. Porque, diante de uma história tão sedutora, a reação mais saudável é desconfiar. Desconfiar da hipótese que parece elegante demais. Desconfiar da explicación que encaixa ben demais. Desconfiar da tentación de ollar para os océanos da Terra e imaginar que súa presenza era quase inevitável. Non era. E talvez esa sexa a idea máis importante neste ponto da investigación. Un cético rigoroso faría unha pregunta simples e devastadora. Se a combinación entre heranza primordial e entrega asteroidal explica a agua da Terra, por que ela non produciu o mesmo resultado visível en todos os planetas rososos próximos? Se os blocos de construción eran parecidos, se o sistema solar interno compartillaba o mesmo ambiente xeral, entón o que exactamente fez a Terra cruzar a liña rara entre receber agua e permanecer acuática por tempo xeolóxico profundo? Esa pregunta é incómoda porque obriga a teoría a sair do conforto da orixen e enfrentar o problema da sobrevivencia. E sobreviver, no caso da agua, é quase máis difícil do que segar. A agua pode ser perdida para o espazo. Pode ser quebrada pela radiación en hidroxenio e oxixenio. Pode ser secuestrada no interior profundo. Pode ser removida de unha atmosfera joven por ventos intensos da estrela. Pode desaparecer da superficie e continuar existindo apenas como memoria mineral. Ou pode entrar nun ciclo estável entre manto, crosta, atmosfera e océanos. O que separa eses destinos non é un único detalle. É unha coreografía planetaria inteira. Se o cético continuar presionando, ele irá aínda máis lonxe. Talvez a Terra non sexa a proba de que a agua chegou de modo eficiente. Talvez sexa apenas o caso en que tivemos sorte de observar o resultado depois de unha longa selezón física. En outras palabras, talvez moitos planetas receban ingredientes semellantes, mas só algúns poucos consigan transformalos en océanos persistentes. Iso muda tudo, porque desloca a singularidade da entrega para a arquitectura do planeta. Agora o problema gaña outra dimensão. Non estamos máis preguntando apenas como a Terra foi abastecida. Estamos preguntando que tipo de planeta consegue converter un abastecimento imperfeito nunha estabilidade extraordinaria. E aquí, pela primeira vez, os destinos de Terra, Marte e Venus deixan de parecer tres historias separadas. Eles se tornan tres experimentos naturais do mesmo laboratorio cósmico. Condense mentalmente toda esa evolución nunha única escala brutalmente comprimida. Se a historia do sistema solar coubese en un único ano, a Terra pasaría de esfera incandescente a mundo con océanos moito cedo nesa liña do tempo, en cuanto os mecanismos que decidiron a retención ou a perda da agua seguirían actuando por quase todo o restante do calendario. O que parece na nosa imaginación un evento inicial isolado
Na verdade, foi unha negociación longa entre interior planetario, atmosfera, radiación solar e dinámica orbital. En escala humana, procuramos un momento. En escala planetaria, precisamos pensar en persistencia. Esa compresión do tempo provoca un xoque útil, porque nos forza a perceber que a agua da Terra non vence o paradoxo apenas unha vez. Ela teve de vencelo repetidamente. Teve de sobreviver ao aquecimento inicial. Teve de suportar grandes impactos. Teve de atravesar unha atmosfera primitiva posiblemente hostil. Teve de escapar da perda total para o espazo. Teve de encontrar camiños de armacenamento no interior. Teve de retornar á superficie sen ser eliminada en definitivo. E teve de entrar nun ciclo capaz de durar por eras tan vastas que a propia crosta do planeta foi reciclada inúmeras veces, en cuanto os océanos, a pesar de mudanzas inmensas, continuaron existindo. É aquí que Venus se torna asustadoramente importante, porque Venus non é apenas un planeta quente, ele é unha advertencia. En tamaño e composición xerais, ele está perto o suficiente da Terra para tornar a comparación inevitável. E, no entanto, súa superficie actual é un inferno de alta temperatura e presión esmagadora. Há sinais de que súa historia pode ter incluído perdas masivas de agua. A razón isotópica de hidroxenio en súa atmosfera suxere que moito hidroxenio leve escapou ao longo do tempo, o que é precisamente o tipo de pista esperado cando un planeta perde grandes cuantidades de agua. Iso non significa que Venus xa foi unha segunda Terra en todos os sentidos, mas significa que a perda hídrica en larga escala non é unha fantasía teórica. Ela acontece. Marte apresenta o contraste oposto. Menor, máis vulnerável, con gravidade máis fraca e actividade interna reducida ao longo do tempo, ele preserva cicatrices de ríos antigos, deltas, minerais hidratados e paisaxes esculpidas por agua. Ou seja, tamén recebeu e utilizou agua, mas non conseguiu sustentar o mesmo resultado. Parte foi perdida para o espazo. Parte conxelou. Parte pode ter sido incorporada a minerais e ao subsolo. Marte nos mostra que posuir agua en algún estágio non garante océanos estáveis por eras prolongadas. O inventario inicial importa, mas a masa do planeta, súa xeodinámica e súa capacidade de manter a atmosfera importa un tanto cuanto. Entao a Terra comeza a parecer menos un caso de simples abastecimento e máis un equilibrio improbável entre entrega, retención e reciclasen. Un planeta grande o bastante para asegurar mellor súa atmosfera e conservar calor interno por máis tempo. Activo o suficiente para manter vulcanismo e degaseificación. Dinámico o suficiente para ter tectónica e reciclasen de materiais. A unha distancia do Sol que non consela tudo nen vaporiza tudo con facilidade. Con campo magnético relevante en grande parte de súa historia, ofrecendo protección adicional contra a erosión atmosférica severa. Neñún deses fatores ociño resolve o enigma, mas xuntos eles transforman a Terra nun sistema onde a agua non é apenas depositada, ela é administrada. Iso fortalece a síntese construída até aquí e, ao mesmo tempo, a torna máis exixente. Se a principal contribuición vello de materiais asteroidais hidratados combinados con unha incorporación precoce de hidroxenio e compostos voláteis, entón a pergunta decisiva deixa de ser quen trouxe a maior parte en termos absolutos e pasa a ser como ese conteúdo foi repartido entre reservatorios que se protexeron mutuamente. Unha frasón no manto profundo pode ter funcionado como seguro contra perdas extremas na superficie. Unha atmosfera inicial densa, mesmo instável, pode ter axudado en certos estágios a amortecer trocas violentas. A degaseificación progresiva pode ter reabastecido a superficie. A subducción, cando o planeta se tornou tectónicamente activo, pode ter axudado a fexar un circuito. A Terra, vista dese modo, non recebeu agua como quen recebe un obxeto. Ela construíu un ciclo. Mas o cético aínda non terminou. Ele podería dizer que tudo iso soa convincente precisamente porque é complexo demais para ser refutado facilmente. Misturar varias fontes e varios procesos pode parecer menos unha explicación e máis unha fuga elegante. E esa crítica merece ser levada a serio. En ciencia, unha teoría que explica tudo con flexibilidade excesiva corre o risco de non prever nada con firmeza. A resposta a ese ceticismo está nas restricións. Nen toda mistura é permitida. Nen toda combinación de fontes produz a razón isotópica correcta. Nen toda cronoloxía sobrevive ao impacto formador da Lúa.
Nen toda distribuición entre interior y superficie combina con a xeofísica terrestre. Nen todo fluxo de corpos externos encaixa coa dinámica do sistema solar inicial. A explicación en camadas non é arbitraria. Ela é apertada pelos dados por todos os lados. O espazo para a imaxinación libre é moito menor do que parece. Por exemplo, se atribuirmos agua demais aos cometas, a asinatura isotópica comeza a se afastar do observado en grande parte dos reservatorios terrestres. Se atribuirmos quase tudo ao disco primordial, surxe o problema violento da sobrevivencia durante as fases máis enerxéticas da acreción. Se atribuirmos tudo apenas a asteroides tardíos, a ligazón da agua con o interior profundo e con certos aspectos da cronoloxía inicial fica menos satisfactoria. A solución híbrida non aparece porque os pesquisadores queren agradar todas as hipóteses. Ela emerxe porque as alternativas puras comezan a fallar cando son levadas até súas consecuencias máximas. E iso nos leva ao corazón dramático do paradoxo. A Terra parece ter nascido perto demais do calor para ser naturalmente azul, e aínda asín, reuniu as condicións para se tornar exactamente iso. Só que agora entendemos mellor o preso desa frase. O azul da Terra non é a negación da física do sistema solar interno. É o resultado de unha física máis rica do que a intuición inicial permitía. A rexión dita seca non era absolutamente vacía de camiños para a agua. Os mensaxeiros externos non asían en un palco pasivo. O interior do planeta non era apenas un coadxuvante. E a historia non foi decidida nunha única entrega milagrosa, mas nun acúmulo de procesos parciais que, combinados, produciran un efeito que parece improbável cuando visto de lonxe e quase inevitável cuando reconstruído en detalle. Mas há algo aínda máis profundo acontecendo aquí, algo que prepara a pasaxen para o próximo nivel da pregunta. Cuando tentamos descobrir de onde veio a agua da Terra, comezamos procurando unha orixen material. Un reservatorio, unha clase de obxetos, un mecanismo químico, un momento no tempo. Só que cuanto máis avanzamos, máis a resposta deixa de apontar para un ponto isolado e pasa a apontar para unha relación. Relación entre interior e exterior, entre acaso e estrutura, entre entrega e retención, entre violencia inicial e estabilidade posterior. En outras palabras, a agua da Terra non é apenas un ingrediente. Ela é un teste de compatibilidade entre un planeta e súa propia historia. A mesma substancia que pode evaporar, escapar, conxelar ou ser enterrada, foi neste caso transformada en océano persistente, en regulador climático, en axente xeolóxico e en medio da química que un día permitiría sistemas vivos. Iso non reduz o misterio, apenas o desloca. A pergunta xa non cabe inteiramente na frase de onde veio. Agora ela exixe outra, máis desconfortável e maior. O que un planeta precisa ser para que a agua deixada por procesos cegos se torne parte de un mundo estável o suficiente para mudar tudo o que acontece en súa superficie? E entón o paradoxo inicial revela súa forma completa. A questão nunca foi só como levar agua a un lugar quente demais para o xelo. A questão real era como un mundo nascido en condicións hostís conseguiu transformar contribuicións dispersas e imperfeitas nunha continuidade. Como fez da agua non un accidente pasaxeiro, mas unha estrutura do planeta. Como permitiu que ese líquido estivese ao mesmo tempo nas profundezas minerais, na atmosfera primitiva, nos ciclos de xuva, nos mares e nas rochas alteradas. Como un conxunto de restricións físicas, acabou abrindo espazo para unha longa excesaón. É por iso que a ciencia desta historia é tan poderosa. Ela desmonta a versión infantil do problema, mas ao facer iso, entrega algo maior. Descobrimos que a agua da Terra probablemente non é obra de un único mensaxeiro celeste, nen de unha única etapa heroica do pasado. Ela é o resultado de unha negociación entre o nacimento do sistema solar e a identidade do propio planeta. Entre a materia disponível e a forma como a Terra aprendeu a procesala, entre o que veio de fora e o que foi preservado por dentro. O que permanece en aberto entón non é unha lacuna trivial. Aínda existen incertezas reais sobre a frazón exacta de cada fonte, sobre a cronoloxía fina da incorporación, sobre a cuantidade de agua secuestrada no interior profundo, sobre o papel preciso do evento que formou a Lúa, sobre a intensidade das perdas atmosféricas máis antigas e sobre o grau en que a Terra representa un resultado común ou raro entre planetas rochosos. Esas preguntas non son detalles marxinais, son xustamente as fisuras por onde a investigación avanza. E talvez esa sexa a forma máis honesta de chegar ao clímax desta historia sen traíla con falsa certeza.
Ya sabemos o suficiente para abandonar a ideia de un océano entregue, pronto, por unha única caravana de xelo. Ya sabemos o suficiente para enfraquecer os cometas como protagonistas absolutos. Ya sabemos o suficiente para colocar os asteroides hidratados e a heranza primordial no centro do cuadro. Ya sabemos o suficiente para entender que retención importa tanto cuanto chegada. Mas aínda non sabemos iso de un modo que encerre o asunto. Sabemos como quen iluminou a arquitectura xeral de unha sala inmensa, sen aínda distinguir todos os obxetos nos cantos. E é exactamente nese ponto que a pergunta científica toca algo maior. Porque cando un planeta consegue manter agua por tempo suficiente, a agua deixa de ser apenas evidencia do pasado. Ela se torna condición de posibilidade para futuros inteiros. Non apenas mares, non apenas erosión, non apenas tectónica, mas química complexa, memoria xeolóxica, clima, continuidade e transformación. A orixen da agua, asín, xa comeza a se confundir con a orixen do tipo de mundo que a Terra se tornou. E iso nos traz ao ponto máis exixente de todos. Agora mesmo, en cuanto você ouve estas palabras, a agua atravesando o seu corpo, circulando en células, no sangue, nos tecidos, participando de reações químicas en as quais nen o seu pensamento existiría. Esa agua parece íntima, inmediata, quase doméstica. Mas a súa presenza neste instante é o resultado de unha cadeia cósmica brutalmente improbável. Para que ela chegase até você, foi preciso que un planeta rochoso nascido nunha región quente demais para conservar xelo abundante non apenas adquirise hidroxenio e oxixenio en cuantidades relevantes, mas tamén sobrevivese a impactos gigantescos, reorganizase o seu interior, regulase perdas atmosféricas, retivese voláteis e mantivese ciclos por tempo suficiente para transformar materia dispersa en océanos, nubens, xuvas, ríos, minerais hidratados, vida, memoria biolóxica. O que parecía unha simples pregunta sobre a orixen da agua agora revela súa forma máis severa. Non estamos preguntando apenas de onde veio un líquido. Estamos preguntando como a física de un planeta conseguiu impedir que ese líquido desaparecese antes de se tornar destino. Faça un experimento mental simples. Imagine a Terra primitiva vista de lonxe, aínda incandescente en grandes rexións, recebendo impactos, emitindo calor, coberta por océanos de magma en fases críticas de súa formación. Agora tente decidir, nese escenario, en que momento exacto você apostaría no futuro dos océanos. Antes dos grandes impactos, a agua parece vulnerável demais. Durante os grandes impactos, parece condenada. Depois deles, parece tarde demais para explicar toda a integración da agua ao interior profundo. Se você escoller os cometas, tropeza nas asignaturas isotópicas e na dificultade dinámica. Se escoller apenas asteroides, aínda precisa explicar a cronoloxía fina, a repartición entre superficie e manto e a sobrevivencia do inventario. Se escoller só a heranza do disco primordial, encara o problema da violencia térmica. A intuición, presionada por todos os lados, comeza a fallar. E é precisamente aí que a questão atinxe o seu clímax científico. A agua da Terra só faz sentido cando deixamos de procurar un único momento salvador e comezamos a reconstruir unha secuencia de incorporações, perdas, retenções e reciclaxens suficientemente coherente para atravesar o caos inicial sen se desfacer. O nó central da historia, entón, pode ser formulado de maneira quase cruel. A Terra precisaba ser seca o bastante para nacer na rexión interna do sistema solar e, ao mesmo tempo, húmida o bastante para non comezar do cero absoluto. Precisaba ser violenta o bastante para se formar por acreción, diferenciación e impacto colosal, mas estável o bastante para non esterilizar todo o seu inventario de voláteis. Precisaba receber material hidratado de fora, mas non depender tanto dele a ponto de contradicer a xeoquímica observada. Precisaba guardar agua no interior, mas tamén liberala para a superficie. Precisaba perder unha parte, mas non perder demais. Esa combinación non é un detalle. É a arquitectura inteira do problema. Quando reunimos tudo o que a ciência moderna colocou sobre a mesa, a imagem mais forte não é a de uma entrega espetacular de água pronta. É a de uma negociação física de longa duração entre reservatórios diferentes. Parte do hidrogênio pode ter sido incorporada muito cedo, presa em materiais do disco protoplanetário ou em minerais que carregavam componentes voláteis desde os estágios iniciais. Parte importante da água provavelmente foi adicionada por materiais semelhantes a condrites carbonáceos,
cujas assinaturas se aproximam mais da água terrestre do que a maior parte dos cometas medidos. Uma parte pode ter sido temporariamente sequestrada no interior, protegida das fases mais destrutivas. Outra parte foi degaseificada mais tarde, à medida que o planeta resfriava, solidificava porções da crosta e reorganizava sua dinâmica interna. En vez de uma única origem, vemos um circuito de origens relativas que só se torna intelisível quando acompañamos o planeta inteiro, non apenas a superficie. É aquí que a agua deixa de ser un enigma isolado e pasa a funcionar como un teste de consistencia planetaria. Porque cada hipótese, se levada sociña até o fin, tende a romper en algún ponto. Os cometas fallan con frecuencia na compatibilidade isotópica e na eficiencia de entrega dominante. A agua puramente primordial sofre con a violencia dos aquecimentos extremos e con a necesidade de sobreviver a fases quase infernais. O modelo exclusivamente asteroidal acomoda boa parte dos dados, mas aínda precisa dividir o palco con sinais de incorporación precoce e con a realidade de un interior terrestre que parece máis antigo e máis profundamente hidratado do que unha simple xuba tardía de impacto suxeriría. O resultado máis robusto non é unha solución confortável. É unha solución apertada, onde cada fonte ajuda, mas nenhuma governa sozinha. E no centro desse aperto está um detalhe decisivo. A Terra não precisava apenas receber água. Ela precisava escondê-la, reparti-la e devolvê-la. Se toda a água relevante tivesse ficado apenas na superfície desde o começo, os episódios mais energéticos da juventude planetária teriam sido mais destrutivos. Se toda ela tivesse sido enterrada demais, os oceanos duradouros teriam sido mais difíceis de formar nos estágios adequados. A coexistência entre reservatórios superficiais, atmosféricos e profundos, talvez tenha sido menos uma consequência tardia e mais uma condição de sobrevivência. Um planeta que distribui água entre diferentes compartimentos cria redundância física. O interior protege o que a superfície pode perder. A superfície expressa o que o interior pode devolver. A atmosfera participa como mediadora transitória entre estados. Esse esquema não elimina a incerteza, mas ele explica por que a pergunta correta já não é quen trouxe a água, e sim como o planeta aprendeu a não concentrar toda a sua fragilidade num único lugar. Se quisermos empurrar esa lógica até o limite, chegamos a uma conclusão que parece quase paradoxal. A água da Terra talvez tenha sobrevivido precisamente porque nunca foi apenas água superficial. Ela foi componente mineral, gas, vapor, hidroxila en cristais, fluido en magmas, molécula en circulación entre reservatorios. A forza desa visão é que ela disolve a falsa imaxen do océano como un presente depositado sobre unha bola de rocha. O océano pasa a ser o estaxio visível de unha historia invisível moito máis antiga, na cual a agua foi sendo transferida entre profundidade, atmosfera e crosta até que a estabilidade relativa permitise mares persistentes. O azul da Terra non é a primeira forma da agua terrestre, é a súa forma tardía. Só que ese é xustamente o tipo de frase que exixe cuidado. Porque diante de unha historia tão elegante, é natural surxir unha desconfianza seria. Talvez você estexa pensando que unha explicación asín se torna convincente demais porque absorbe cualquier dificultade. Se os dados favorecen un reservatorio, dicemos que ele contribuiu. Se favorecen outro, dicemos que ele tamén entrou na mistura. Se aparece un obstáculo térmico, respondemos con armacenamento interno. Se aparece un problema isotópico, recorremos a combinación de fontes. E entón a pergunta incómoda se impón. Iso é realmente ciencia testável ou apenas unha narrativa sofisticada o bastante para nunca ser derrotada? Esa obxección é importante porque protege a investigación contra a sedución do encaixe fácil. Unha boa teoría planetaria non pode ser apenas ampla. Ela precisa ser estreita o bastante para poder errar. E no caso da orixen da agua terrestre, ela pode errar de varias formas moito concretas. Pode errar na razón entre deuterio e hidrogenio. Pode errar nas proporcións de gases nobres asociados. Pode errar na cuantidade de agua que un planeta en crecimento conseguiría reter após impactos extremos. Pode errar no tempo necesario para que a degaseificación produza condicións estáveis na superficie. Pode errar na dinámica orbital que transporta materiais hidratados para o sistema solar interno. Pode errar na compatibilidade entre o inventario superficial e o conteúdo do manto. Non se trata, por tanto, de unha historia flexível sen risco. Trátase de unha historia comprimida por restricións independentes.
É por iso que a culminación científica desta investigación non está en declarar un vencedor simples, mas en mostrar cuán pequena é a rexión de posibilidade onde a Terra real pode caber. O planeta non podía ser seco demais, ou os reservatorios internos e superficiais que observamos hoxe se tornarían difíceis de explicar en conxunto. Non podía ser húmido demais desde o inicio. O problema térmico e os efeitos dos grandes impactos ficarían subestimados. Non podía depender mayoritariamente de unha populación de cometas cuxa asinatura, en grande parte dos casos medidos, non combina ben con a agua terrestre. Non podía obter tudo tarde demais, porque iso enfraquecería a ligación entre agua e procesos profundos. Non podía obter tudo cedo demais, porque iso exixiría unha resistencia improbável a unha infancia extremamente violenta. A solución ten de pasar por un corredor estreito entre todos eses fracasos. E ese corredor estreito é precisamente o que dá forza ao cuadro híbrido. Non porque ele sexa vago, mas porque ele é o único que parece suportar simultaneamente a geoquímica, a dinámica, a termodinámica e a geofísica. Materiais semellantes aos condritos carbonáceos oferecen unha correspondencia importante para boa parte da agua terrestre. A heranza primordial, sob formas máis sutis do que blocos de xelo preservados intactos, Axuda a explicar por que o planeta nunca foi absolutamente árido, e por que o interior profundo participa da historia desde cedo. Os cometas deixan de ser heróis centrais, mas non precisan ser expulsos completamente da narrativa. Poden permanecer como contribuintes menores, locais ou tardíos. A elegancia aquí non está na simplicidade. Está na resistencia da síntese cando forzada por dados que non foron producidos para agradala. Há outro teste severo, tal vez aínda máis dramático, e ele envolve o propio impacto asociado á formación da Lúa. Se ese evento aqueceu e reconfigurou a Terra xoven nunha escala colosal, entón cualquier modelo da orixen da agua precisa responder a unha pregunta impiedosa. O que atravesa un cataclismo deses e continúa recoñecível depois? A resposta máis plausível parece ser: Non un océano pronto na superficie, mas unha combinación de material retido no interior, voláteis reincorporados, reposición por aportes posteriores e reequilibrio xeoquímico ao longo do resfriamento. En outras palabras, o evento que parecía destruir a posibilidade de unha historia continua tal vez sexa xustamente a razón pela cual a continuidade precisou ser distribuída en varios reservatorios. O impacto non elimina a agua da narrativa. Ele a obriga a deixar de ser simplista. Iso muda até o modo como imaginamos a cronoloxía. En vez de unha terra que primeiro se forma seca e depois recebe agua, ou de unha terra que naste mollada e apenas conserva o que xa tiña, a imaxe máis forte é a de un planeta que se hidrata por etapas sobrepostas. Unha parte do inventario entra con os materiais de construción, outra chega con corpos hidratados ao longo da acreción. Unha parte é perdida nas fases máis violentas, outra fica protexida en profundidade. Unha parte retorna á superficie por degaseificación. Outra volta ao interior por reciclación xeolóxica cando a tectónica se torna operacional. O planeta non apenas recebe agua en diferentes momentos, ele aprende a usala en diferentes profundidades. Reparen o que iso significa. A orixen da agua e o funcionamento da Terra deixan de ser dois asuntos separados. A propia existencia de agua abundante modifica a fusión de rosas, altera a viscosidade do manto, influencia a produción magmática, axuda a estruturar a crosta, alimenta ciclos atmosféricos e máis tarde participa de procesos que estabilizan o clima en escalas longas. A agua non chega a un planeta pronto. Ela entra nun sistema en construción e pasa a alterar ese sistema. A orixen da agua nese sentido non é apenas unha etapa da historia da Terra. É un factor que muda a propia maneira como a Terra continúa a se tornar terra. É por iso que o paradoxo inicial se revela máis profundo do que parecía. A frase "a Terra se formou nunha zona seca" era útil como ponto de partida, mas insuficiente como descrición final. Ela suxería unha fronteira ríxida entre rexións onde a agua é posível e rexións onde a agua está banida. O que a ciencia moderna mostra é algo máis sofisticado e máis desconfortável. O sistema solar inicial non era dividido por un muro simples entre seco e mollado. Era un ambiente dinámico, misturado, químicamente activo, con gradientes térmicos móveis, partículas migrando, materiais herdados de fases anteriores, reservatorios temporarios e procesos capaces de transportar ou producir agua en formas menos intuitivas. O seco non era ausencia total, era dificultade.
E a Terra foi un obxeto que soube explorar esa dificultade mellor do que mundos viciños. Cuando comparamos ese resultado con Venus e Marte, o clímax fica aínda máis duro. Venus mostra que un planeta pode perder agua en grande escala e guardar o testemunho desa perda nunha atmosfera pesada e desequilibrada. Marte mostra que un planeta pode exhibir ríos antigos, minerais hidratados e trazos abundantes de un pasado acoso sen conseguir sustentar o mesmo destino a longo prazo. A Terra, espremida entre eses dois fracasos diferentes, parece menos un caso trivial de abastecimento e máis un caso raro de manutención. Receber agua foi só o primeiro filtro. Non perdela rápido demais foi o segundo. Integrala ao interior e a superficie sen destruíla foi o terceiro. Construir ciclos duradouros foi o cuarto. E cada un deses filtros podía ter fallado. A culminación desta historia, por tanto, non é a descoberta de un mensaxeiro único, mas a percepción de que a Terra atravesou unha sucesión de gargalos. Gargalo de orixen material, gargalo de sobrevivencia térmica, gargalo de retención gravitacional e atmosférica, gargalo de almacenamento interno, gargalo de retorno á superficie, gargalo de estabilidade climática, gargalo de reciclaxe xeolóxica. Cuando ollamos para a agua actual, vemos o residuo de todas esas triaxens. Cada gota sobreviveu non apenas porque chegou, mas porque foi repetidamente preservada por un sistema que, en moitos momentos, parecía inclinado a destruíla. E a ciencia verifica esa imaxen non con reverencia, mas con brutalidade metodolóxica. Ela compara asinaturas isotópicas de océanos, minerais e meteoritos. Mede razóns de deuterio e hidroxenio en diferentes reservatorios. Analiza circoins antigos en busca de pistas sobre agua líquida en épocas moito remotas. Usa modelos de acreción para estimar cuánto material hidratado podería alcanzar a Terra. Simula impactos de alta enerxía para investigar retención e perda de voláteis. Observa cometas e asteroides actuais como restos imperfeitos de populações antigas. Estuda minerais de alta presión para calcular cuánta agua pode ficar presa no manto. Confronta tudo iso con a existencia da Lúa, con a evolución térmica do planeta, con a composición atmosférica e con as diferenzas entre Terra, Venus e Marte. O escenario híbrido non emerxe de imaginación conciliadora. Ele emerxe de sobrevivencia a testes cruzados. Mesmo asín, a honestidade exixe unha última camada de rigor. Sobreviver aos testes actuais non significa estar encerrado. Significa apenas ser, até aquí, o cuadro que menos colide con as evidencias. Novas medições isotópicas poden afinar ou deslocar as proporcións relativas de cada fonte. Novas amostras de corpos primitivos poden revelar populações aínda non ben representadas nas coleccións actuais. Modelos máis detallados sobre o disco protoplanetario poden mostrar mecanismos de incorporación precoce máis eficientes ou menos eficientes do que hoxe se imagina. Estudos sobre o interior profundo poden mudarnos a noción de cuánto do inventario hídrico total permanece escondido no manto. A forza desta explicación está xustamente no facto de ela non pedir fe. Ela pede confronto continuo. E este confronto xa nos permite afirmar algo importante con seguranza suficiente para merecer o nome de clímax. O bello paradoxo da agua da Terra non se resolve dicendo que a zona interna do sistema solar estaba errada, nen dicendo que a Terra foi milagrosamente mollada de unha vez só. Ele se resolve cando percebemos que o planeta nasceu nunha rexión hostil ao xelo abundante, mas non hostil a todos os camiños da agua. Resólvese cando entendemos que a agua non entrou apenas como xelo visível, mas como química, mineral, volátil, heranza e impacto. Resólvese cando aceitamos que perder e reter foron procesos simultáneos, non capítulos separados. E resólvese sobre todo cando abandonamos a obsesión por unha única escena orixinaria e pasamos a recoñecer unha arquitectura planetaria inteira traballando para transformar contribuições parciais en persistencia. No fin das contas, a agua da Terra non parece ser unha exceción á física do sistema solar interno. Ela parece ser a consecuencia extrema de varias regras actuando ao mesmo tempo. Regras de formación planetaria, transporte de materiais, fracionamento isotópico, diferenciação interna, degaseificação, retenção gravitacional, evolução atmosférica e reciclagem geológica. É justamente por isso que este tema é tão poderoso. Porque ele começa como uma pergunta infantil e termina como um diagnóstico da identidade física de um mundo. Descobrir de onde veio a água
É, no fundo, descobrir que tipo de planeta a Terra precisou ser para que essa água não se perdesse no caminho. E talvez a imagem mais precisa para encerrar este ápice científico seja a seguinte. A Terra jovem não era um recipiente esperando ser preenchido. Era uma máquina em construção, violenta, instável, atravessada por perdas e ganhos. A água não caiu sobre essa máquina como um adorno. Ela entrou no mecanismo. Foi comprimida, escondida, liberada, recapturada, misturada, transformada en vapor, en mineral, en magma, en océano. O que hoxe chamamos de mundo azul é o resultado tardío de unha selección física implacável. O planeta teve moitas oportunidades para fallar, e, no entanto, non fallou do modo definitivo. É justamente aí que a historia atinxe a súa borda máis fértil. Porque cando a ciencia reconstroi con tanto cuidado como a agua pode chegar, sobreviver e circular, unha pregunta nova comeza a se erguer por trás da antiga. Non máis apenas cual foi a orixe material da agua, mas por que certas combinações de materia e historia conseguen transformala en continuidade planetaria. Non máis apenas quais obxetos a trouxeron, mas o que significa un planeta tornarse o tipo de lugar onde a agua deixa de ser accidente e pasa a ser estrutura. O enigma, levado ao máximo, ya non fala só do pasado da Terra. Ele comeza a tocar o significado físico de un mundo habitável. E é justamente aquí, nesa borda entre explicación e asombro, que a historia deixa de ser apenas planetaria e se torna filosófica no sentido máis rigoroso da palabra. Porque, cando unha teoría encosta no limite das leis que consegue aplicar con confianza, ela non fracasa necesariamente. Ás veces, ela apenas revela o contorno do descoñecido. A física da formación planetaria nos dis moita coisa sobre temperatura, migración de materiais, impactos, retención de voláteis e fraccionamento isotópico. Mas ao seguir esas leis até o ponto en que elas aínda conseguen sustentar a narrativa, encontramos unha fronteira incómoda. Sabemos descrever procesos, sabemos estimar probabilidades, sabemos excluir versións simplistas, e, mesmo asín, a pasaxe exata de materia bruta para a continuidade planetaria aínda conserva unha néboa. Esa néboa non é mística, ela é científica, e talvez por iso mesmo sexa máis profunda. A Terra non viola as regras do sistema solar interno. Ela parece ser o produto extremo de regras que interaxiron de modo suficientemente complexo para producir algo que, visto de longe, parecía improbável demais. O planeta nasceu nun ambiente quente demais para imaginar océanos prontos, atravesou impactos capaces de apagar memorias materiais, perdeu parte do que tiña, reteve parte en profundidade, recebeu novos aportes, reciclou ese inventario e ao longo de eras transformou agua en estrutura. A questão filosófica non é se houve milagre. A questão é o que chamamos de explicación cando unha resposta só aparece como unha trama de causas parciais. Há pelo menos 3 maneiras de ollar para iso. A primeira é a estrategia da continxencia. Nela, a agua da Terra é o resultado de unha secuencia rara de acertos dentro de un proceso en grande parte cego, un pouco máis de calor, unha cronoloxía de impactos lixeiramente diferente, menos retención interna, un balanzo isotópico deslocado, unha historia atmosférica menos favorável, e talvez este planeta nunca tivese mantido océanos duradouros. Sobe ese ollar, a Terra azul é menos unha necesidade física e máis un desfecho estreito entre moitos futuros áridos posíveis. A segunda é a estrategia da emerxencia. Nese caso, a énfase non está na raridade de cada etapa isolada, mas no fato de que sistemas complexos producen propiedades novas cando diferentes mecanismos comezan a se acoplar. Agua no manto altera fusán. Fusán altera vulcanismo. Vulcanismo altera atmosfera. Atmosfera altera resfriamento e retención. Retención alimenta superficie. Superficie e interior pasan a dialogar. Nada diso, tomado separadamente, explica un mundo habitável. Mas cando os ciclos se fexan, surxe unha estabilidade que non estaba contida de modo obvio en niñún componente isolado. A agua deixa de ser apenas substancia recebida e pasa a ser parte da organización do sistema. A terceira é a estrategia relacional. Ela tal vez sexa a máis exixente de todas. Nela, a pregunta de onde vello a agua nunca foi suficiente, porque neñún planeta é definido apenas pelo que recebe. Ele é definido pela relación entre o que recebe, o que perde, o que protexe, o que devolve e o que transforma. A Terra non sería especial por ter encontrado agua,
mas por ter estabelecido unha relación funcional con ela. A agua non ficou aquí como un corpo extraño. Ela foi incorporada a unha arquitectura dinámica entre manto, crosta, atmosfera e superficie. O océano, nese sentido, non é só un reservatorio, é a parte visível de unha negociación profunda entre xeoloxía e tempo. Esas tres estrategias non se exclúen, elas se corrixen mutuamente. A continxencia lembra que o resultado podería ter sido outro. A emergencia mostra que resultados improbáveis pódense estabilizar cando os mecanismos certos se conectan. A visión relacional impede que confundamos orixen con destino. E cando colocamos as tres lado a lado, surxe unha imaxe máis sobria e máis poderosa. A agua da terra non parece ser apenas presente externo, nen simple seranza interna, nen puro acaso, nen pura necesidade. Ela parece ser un caso en que condicións iniciais, historia violenta e organización planetaria se cruzaron até producir persistencia. É aquí que a paralela entre micro e macro se torna quase inevitável. No interior de minerais submetidos a presóns extremas, pequenas ligaçóns entre hidroxenio e oxixenio poden permanecer ocultas, armacenadas en escalas que os sentidos humanos xamais perceberían directamente. Na escala cósmica, discos de gas e poeira se reorganizan, corpos migran, órbitas se perturban e mundos inteiros son montados a partir desas interações. O que é retido en defeitos cristalinos e o que é redistribuído entre rexións do sistema solar pertencen a tamaños incomparáveis, mas obedecen a mesma idea fundamental. A materia guarda memoria das condicións por que pasou. Un grau mineral pode carregar vestixios de agua antiga. Un planeta inteiro pode carregar océanos como consecuencia acumulada desas memorias microscópicas. En certo sentido, a historia dos mares tamén está escrita en arranxos invisíveis da materia. E iso nos leva á parte máis honesta de toda esta narrativa. O que nós aínda non sabemos. Non sabemos, con precisión final, cual frasón do inventario hídrico total da Terra veio de materiais semellantes aos condritos carbonáceos, cual frasón foi incorporada moito cedo a partir do ambiente do disco, e cual frasón, se alguma, foi reforzada por cometas específicos. Temos restricións fortes, temos cenarios mellores e piores, temos hipóteses máis robustas e outras máis enfraquecidas. Mas aínda non posuímos unha decomposición completa que transforme esa mistura histórica nunha contabilidade definitiva. Non sabemos tamén cuánto da agua terrestre permanece realmente escondida no interior profundo. Falar en múltiplos océanos equivalentes dentro do manto é unha formulación útil, mas aínda dependente de inferencias geofísicas, experimentos con minerais sob alta presión e modelos indirectos. Pode ser que o interior conteña máis do que hoxe estimamos. Pode ser que conteña menos. E esa diferenza non é secundaria. Ela altera o modo como entendemos sobrevivencia a impactos, degaseificación e reciclaxen ao longo do tempo. Non sabemos en detalle fino como o evento ligado á formación da Lúa redistribuiu a agua e outros voláteis entre Terra, órbita próxima, material exetado e interior planetario. Ese ponto é especialmente delicado porque non se trata apenas de preguntar cuánto foi perdido. Trátase de entender cuánto foi temporariamente deslocado, cuánto voltou, cuánto reaxiu con rochas derretidas e cuánto ficou aprisionado en reservatorios que máis tarde poderían alimentar a superficie. O impacto xigante non é apenas un episodio violento. Ele é unha especie de teste terminal para cualquier historia da agua terrestre. Non sabemos até que ponto as colexóns actuais de meteoritos representan fielmente os materiais que realmente participaron da construción da Terra. Os meteoritos que estudamos son sobreviventes, e sobreviventes non son amostras neutras do pasado. Foron seleccionados por trayectorias, por resistencia, por xance de segada e por xance de preservación. Podemos estar reconstruindo unha biblioteca antiga a partir de páxinas que suportaron incendios específicos. Iso non invalida a leitura, mas exixe humildade diante do que pode ter sido perdido. Non sabemos con seguranza total se a agua da terra, tal como a medimos hoxe, presérvase en grandes distorsións a asinatura das fontes orixinais, ou se foi profundamente remodelada por procesos posteriores de escape atmosférico, troca entre reservatorios, subducción, degaseificación e fraccionamento xeoquímico. A razón entre deuterio e hidroxenio é unha ferramenta extraordinaria, mas non é unha fotografía conxelada da orixen. É un sinal que pasou por unha longa historia de edición física. Non sabemos aínda se a Terra representa un desfecho relativamente común para planetas roxosos en torno de estrelas parecidas con o Sol, ou se é un caso máis raro do que gostaríamos de supor.
Esa pregunta amplía o enigma, porque descobrir de onde veio a agua da Terra é, ao mesmo tempo, un ensaio para descobrir cuántos mundos poden atravesar gargalos semellantes e manter agua por tempo suficiente para construir ciclos duradouros. Tal vez existan moitos, tal vez non. Cada exoplaneta observado con atmósfera, cada disco protoplanetario analizado, cada corpo primitivo estudado adiciona unha peza, mas o cuadro aínda está incompleto. E há unha ignorancia aínda máis funda, que non pertence apenas á xeoloxía ou á astronomía, mas ao propio alcance do coñecimento humano. Non sabemos se a nosa linguaxe encausal, dividida en fontes, etapas e mecanismos, é a mellor forma de descrever procesos tão entrelazados. Pode ser que insistamos demais en preguntar quen trouxe a agua, cando a realidade física exixa unha formulación máis distribuída. Pode ser que o verdadeiro obxeto de estudo non sexa a orixen de unha substancia, mas a formación de un circuito capaz de sustentala. Iso muda o foco da pregunta sen enfraquecela. Torna a máis difícil e máis exata, mas o descoñecido non paraliza esta historia. Ele a torna máis nítida. Porque agora podemos voltar. Agora podemos voltar para casa, para a escala humana, sen abandonar a vastidão que atravesamos. Después de discos protoplanetarios, meteoritos primitivos, impactos gigantescos, mantos profundos e asignaturas isotópicas, voltamos a un gesto simples: tocar agua. Abrir unha torneira, ver suba no vidro, sentir o peso de un copo na mão. O que parecía banal retorna transformado. Aquilo que no cotidiano é quase invisíbel, do ponto de vista da atención, se revela como resultado tardío de unha historia cósmica e xeolóxica extraordinariamente severa. A agua que corre nun río non é apenas un líquido útil. Ela é materia que sobreviveu a un ambiente onde selo abundante non debería dominar. Atravesou violencia planetaria, entrou e saiu do interior da Terra, participou de ciclos de rocha e atmosfera, e acabou facendo parte do cenario máis íntimo da experiencia humana. Beber agua nese sentido é tocar unha heranza de escalas que a mente mal consegue unir de unha só vez. O corpo humano, tan frágil, depende todos os días de unha substancia cuxa presenza persistente neste planeta exixiu unha converxencia rara entre química, tempo e estrutura. E tal vez sexa por iso que a ciencia desta pregunta toca algo tan humano. Non porque nos coloque no centro do universo, mas porque disolve a falsa fronteira entre o cósmico e o cotidiano. O mesmo planeta que abriga cidades, memorias, voces e consciencia é un mundo que aprendeu a non perder completamente súa agua. E ese aprendizado non foi intencional, foi físico. Aínda asín, dele emerxiu tudo o que hoxe pode facer preguntas sobre súa propia orixen. Lémbrese de como esta historia comezou, con a extrañeza de un planeta azul formado nunha rexión que, a primeira vista, parecía seca demais para xustificar océanos. Esa era a imaxen inicial, quase un xoque entre aparencia e teoría. E agora, ao fexar o círculo, percebemos que a cor azul da Terra non desmente o calor de súa orixen. Ela revela que a realidade era máis sutil do que a intuición. A zona seca non era unha prohibición absoluta, era un desafío. A agua non chegou pronta para un palco pasivo. Ela participou da construción do propio palco. Por iso, o verdadeiro fexamento desta historia non é unha frase definitiva sobre asteroides, cometas ou disco primordial. Embora todo iso importe profundamente, o fexamento é outro. É entender que a agua da Terra non é apenas resposta a unha pregunta de orixen. Ela é evidencia de que certos mundos conseguen transformar materia dispersa en continuidade, violencia en ciclo, instabilidade en duración. E cando un mundo faz iso, algo muda non apenas en súa xeoloxía, mas no tipo de futuro que ele pode sustentar. Tal vez, no fin, a pregunta máis importante non sexa apenas de onde veio a agua da Terra. Tal vez sella esta. ¿Cuántas camadas de acaso, lei, perda e retenzán foron necesarias para que un planeta deixase de ser só rocha aquecida e se tornase o tipo de lugar onde océanos, nubens, ríos e seres conscientes pudesen existir ao mesmo tempo? Nos aínda non sabemos a resposta completa, e tal vez esa incompletude non sexa unha falla do enigma, mas súa forma máis fértil. Porque, en cuanto a ciencia continúa reducindo a escuridán ao redor da orixen da agua, ela tamén nos mostra algo máis raro, que compreender un mundo non é apenas descobrir de que ele é feito, mas perceber como ele conseguiu durar. E se a Terra é, de algún modo, materia aprendendo a recoñecer a propia historia, entón cada gota de agua aínda carrega a pregunta máis ampla de todas. En cuantos outros lugares do cosmos, a materia tamén conseguiu chegar tan lonxe.